O portal Coberce do Neno Xesús é o elemento imprescindible da escenografía dun Belén. No de Viveiro, as súas figuras súmanse a un total de 90 pezas que sorprenden por... Que as figuras son moi grandes. Elas pensaban que íamos ver un Belén chiquitiño e cando chegaron aquí, pois, <laughs> levaron unha sorpresa moi grata, por certo. E que non falta detalle. As representacións habituais engade as de oficios tradicionais. Unha panadería, un lagar, o recuncho da tinguidura de tecidos o lavadoiro e a ferrería, entre outros. Cada ano a Asociación de Amigos do Casco Histórico coa colaboración do Concello e da Deputación consigue sorprender a propios estranos. A primeira vez que vimos, vimos de cariño, eh, está moi bonito. Bueno, estamos visitando ainda, pero parece que está entretenido. Tamaño real, todo moi moi bonito. Moi ben, moi ben, moi ben organizado, moi ben, moi ben feito. A súa zona atrae familias completas chegadas mesmo de Bruselas. También en Bélgica, en la Grand Place, han robado al niño Jesús. Y aquí están todas las piezas. Me impresiona mucho porque es de, de tamaño real y parece de verdad. Porque es de talla real y se lo han currado mucho. Y pues no sé, la verdad es que está muy bien, está muy diversificado, se dice eso, muy conseguido. Y no sé, este, hay como un... A ver, que todos los detalles están aquí y que está, está bastante bien. É o máis espectacular de Galicia e podese visitar ata o vindeiro día 14 a carón da Igrexa de Santa María, no casco histórico de Viveiro.